Bueno, pois moi bo día a todos e a todos os que nos seguides tamén na distancia. Agradecervos a asistencia a esta rolda de prensa para informar dos asuntos que abordamos hoxe na Xunta de Goberno. Entre os asuntos máis importantes cabe destacar a aprobación de novas melloras na rede viaria provincial da provincia de Lugo e, en concreto, un proxecto que é o da licitación das obras para acondicionamento do firme en 3 estradas do concello de Pantón por un importe total que supera os 205.000 euros. Trátase de 3 actuacións. A primeira deles é a rehabilitación nun tramo de algo máis de 5 km na estrada LUP 4110, que é a que conecta a Ribada na parroquia de San Cid de Cangas con Budián en San Romeo de Acebre. A segunda actuación con cargo a esta actuación é a acometer as melloras na LUP 4111 que comunica Santiago de Castillón dende Ferreira de Pantón. En este caso son máis de 9 km desde Santa Mariña de Iré a Marce. E por último, a última actuación é na LUP 4114 que une Toldaos con Augas Santas nun treito de 4 km. Polo tanto, 3 actuacións en total, por un importe total de máis de 205.000 euros no concello de Pantón para favorecer a mobilidade dos veciños deste concello. Van a ser traballos que van a permitir facer a rehabilitación integral do firme destas estradas en treitos que na súa totalidade suman 18 km. Temos un plazo de execución para realizar estes traballos de 5 meses e son actuacións importantes porque son vías que utilizan moito os veciños e veciñas do concello de Pantón, pero tamén outros da comarca que se achegan por estas vías a outras localidades. E tamén, con respecto á rede de estradas provinciais, outro dos asuntos que aprobamos na Xunta de Goberno de hoxe foi a adxudicación dos 2 últimos lotes que quedaban do contrato para o desbroce de estradas. Estes 2 últimos lotes son dun importe que suman preto de 160.000 euros entre os dous e afectan os concellos de Mondoñedo, Abadín, Baleira, Baralla e Láncara. Cabe lembrar que nas pasadas xuntas de goberno adxudicamos un total de 22 lotes, co cal nestes momentos e con esta última adxudicación está xa adxudicada a totalidade do contrato por un importe de máis de 2.200.000 euros. E como xa temos avanzado tamén, os traballos van a dar comenzo neste mes de xuño nos vindeiros días. Este contrato para prestar os traballos de roza das estradas provinciais ten vixencia durante este ano, o 2021, tamén durante o ano que ven, o 2022, e temos a opción de poder prorrogalo un ano máis durante o 2023. E seguindo coas estradas provinciais, dicirvos que tamén esta mañá vimos de aprobar a licitación do contrato para os servicios de mantemento e reparación dos camións, dos vehículos especiais e maquinaria que pertencen ao Parque Móvil da Diputación de Lugo e facémolo por un importe de 54.000 euros. Este contrato tamén terá duración de un ano que poderase prorrogar de xeito anual sen que a duración total desas prórrogas poida exceder de 4 anos. Polo tanto, xa temos o contrato tamén para o mantemento e reparación dos camións e vehículos especiais e a totalidade da maquinaria que pertence ao Parque Móvil da Diputación de Lugo. En relación tamén con maquinaria, pero neste caso da granxa, tamén hoxe licitamos outro contrato de servicios para reparar tractores e maquinaria, como vos digo, pertencente á granxa Galloso Castro, neste caso por un importe de 15.000 euros. E este contrato tamén vai a ter a mesma duración que o anterior, por un ano. Tamén se poderá prorrogar anualmente sin ter que facer novo contrato e a duración total, en todo caso, non poderá exceder os 4 anos. E cambiando das estradas da Diputación Provincial, das estradas provinciais, a outra temática, dicirvos que vimos de aprobar tamén, neste caso no eido do turismo, as bases reguladoras do programa Coñece a túa provincia. Un programa que vai dirixido ás entidades sen ánimo de lucro de toda a provincia de Lugo, as asociacións, e que vai a consistir en viaxes gratuitas, en pequenos grupos, que van a ter un día de duración, unha xornada,
por distintos puntos da xeografía lucense e seguindo diversas rutas. Como poderedes lembrar, Coñece a túa provincia é unha desas medidas que lanzamos dende a Deputación no marco das accións de impulso da economía da provincia e que está precisamente destinada a estimular o turismo de proximidade, a favorecer a recuperación sostible deste sector e a confianza dos veciños e veciñas a hora de desplazarse e facer turismo de proximidade na provincia e tamén dirixida á recuperación sostible da hostelería e do comercio local precisamente fronte ao impacto da pandemia que lle sacude tan directamente. As bases que vimos de aprobar recollen, entre outras cuestións, que a excursión que se conceda a cada entidade, a cada asociación beneficiaria do programa Coñece a túa provincia, vai a incluir o transporte para os traslados de ida e volta desde o punto de orixe, a póliza de seguros de viaxeiros, o menú do xantar, as entradas e visitas a diferentes lugares de interese da provincia de Lugo en función da ruta que escollan. E, ademais, con cada grupo participante, en todo momento irá unha guía acompañante. As visitas van a ser realizadas por profesionais que van a contar coa habilitación de Guía Oficial de Turismo de Galicia, ademais de polo persoal encargado de atención ao público nos diferentes museos, nas empresas ou nos obradoiros sinalados nos itinerarios deste programa. Na anualidade 2021, é dicir, no que nos queda deste ano, vamos a ofertar un máximo de 1.242 prazas nunha variedade total de 37 itinerarios pola provincia de Lugo. 37 itinerarios diferentes entre os que poderán escoller as asociacións. O prazo de solicitudes vai a ser de 30 días naturais que empezarán a contar a partir do día seguinte da publicación desta convocatoria no Boletín Oficial da provincia, que será nos próximos días e do que daremos conta e publicidade para que todos aqueles interesados pois poidan empezar a solicitar dende ese mesmo día. E a orde de prelación da listaxe de entidades admitidas pois se vai a establecer conforme a hora de presentación das solicitudes e segundo o número de rexistro de entrada ata esgotar as prazas dispoñibles. A relación das entidades admitidas, excluídas, así como listaxe de agarda no seu caso, vai a ser publicado tamén no Boletín Oficial da provincia. E as excursións que se concedan no marco da edición deste ano, do 2021, deste programa, do Coñece a túa provincia, van a ter lugar entre os meses de setembro e novembro, sempre en días laborables, de luns a venres. E, en todo caso, o Servicio de Turismo da Deputación de Lugo, que é o encargado de coordinar este programa, vai a determinar os días concretos nos que finalmente se realizarán as excursións, sempre respetando tamén a orde que nos sinalen os solicitantes. E cambiamos de materia e vos informamos tamén de que hoxe aprobamos en colaboración co Concello de Meira un convenio a través do que a Deputación vai achegar un total de 288.000 euros para acondicionar a campa do plantío. Trátase, neste caso, de dotar a un concello como de Meira dun espazo polivalente do que non goza hoxe en día para que poidan celebrar todo tipo de actos e de eventos, liberando así as rúas e o centro do municipio, que cando teñen neste momento algún tipo de celebración se ven invadidas e afectadas pola celebración que corresponde en cada momento. Esta é unha actuación, sen dúbida, importante para o Concello de Meira, porque non conta con un espacio habilitado para os eventos, para os grandes eventos, ou, por exemplo, para cuestións tan necesarias como é a instalación dunha unidade móvil da ITV, que na actualidade se utiliza a Rúa Frai Vidal, polo que hai que cortar a circulación, ou a Praza do Concello e a do Convento Cisterciense. Polo tanto, creemos que é unha obra fundamental para a comodidade de todos os veciños e veciñas de Meira, así como polos que teñan que pasar e desplazarse por este concello. A obra principal que recolle este convenio contempla o formigonado dunha esplanada de 48 por 85 metros na parte máis elevada do terreo e prolonga a Rúa dos Colexios dende o cruce coa Rúa Frai Vidal xusto desde o fronte do Centro de Atención a Maiores da Deputación, que tamén está ubicado nesta zona xardinada do Concello de Meira. A actuación, na súa totalidade, ademais, contempla zonas de acceso peonil, a iluminación,
o axardinamento coa plantación de árbores e o peche de madeira para que quede esta actuación perfectamente integrada na contorna, que, como digo, é unha fantástica zona xardinada neste concello. E dando conta, noutra orden de cuestións, tamén vos digo que aprobamos un convenio coa Federación Rural Galega, coa FRUGA, unha subvención directa de carácter excepcional para colaborar no financiamento dos gastos que veñen derivados da execución dun programa formativo e de asesoramento para a recuperación e desenvolvemento da viticultura no territorio da futura ISP Terras do Navia de cara ao ano 2021. Cambiamos de tercio novamente e en materia de prevención e recursos humanos, pois outro dos asuntos que abordamos nesta Xunta de Goberno foi a licitación de un contrato para o suministro de equipos de protección individual, de roupa de traballo e de uniformes para a plantilla da Diputación de Lugo, que supón un importe total de 284.000 euros. Trátase de un contrato de un ano que se pode prorrogar por un ano máis e que consta de 3 lotes. O primeiro lote, que son preto de 224.000 euros, polo tanto, o máis amplo dos 3, é para a compra de EPIs para os equipos de protección individual necesarios, tal e como marca a legislación, para os empregados desta Deputación. O segundo lote é de roupa de traballo, por importe de 28.500, e, por último, o terceiro lote para a roupa de uniforme, case por 32.000 euros. E seguindo con recursos humanos, dicirvos que tamén vimos de aprobar unha proposta da convocatoria de proceso selectivo para ampliar a listaxe de emprego de auxiliar administrativo para prestar servicios de carácter temporal na Diputación de Lugo, que tamén será publicada no Boletín Oficial da provincia. Estas serían aprobamos as bases xerais e serán as bases específicas. Tamén en materia, neste caso, de formación, dicirvos que aprobamos as prazas a ofertar e o calendario e os requisitos para a matrícula do ano 2021-2022 dos 2 ciclos de grau superior do Centro de Formación do Servicio de Audiovisuais da Deputación de Lugo. Son un total de 20 prazas para o ciclo de producción de audiovisuais e espectáculos e outras 20 máis para o ciclo de realización de proxectos audiovisuais e espectáculos. En ambos os casos, o prazo de preinscripción comeza a semana que ven, o 23 de xuño, que é mércores e vai a rematar o día 2 do mes seguinte, o día 2 de xullo. A publicación da lista de admitidos, que de carácter provisional, sairá o día 6 de xullo e vai haber 2 días para presentar reclamacións. Despois virá a listaxe definitiva, que será publicada o 13 de xullo e o día seguinte, o día 14 de xullo, comeza o plazo de matrícula ordinario. Que requisitos son necesarios para poder acceder a estes ciclos? Pois ter o título de bacharelato en calquera das modalidades, ter un título de técnico especialista ou superior, ter superado o curso de orientación universitaria, dispoñer dunha titulación universitaria, ter superada a proba de acceso a ciclos formativos de grau superior ou ben ter superada a proba de acceso á universidade para maiores de 25 anos. Algún destes requisitos hai que cumplilo para poder acceder. E, ademais, vais a ter en conta para poder acceder ás prazas que se trate da primeira matrícula no ciclo para o que se solicita a citada plaza, a maior nota no expediente académico e tamén o sexo menos representado no ciclo formativo solicitado na matrícula do curso anterior no que se demande praza. E pola miña parte, pois isto é todo que temos que contar para dar conta, e valga a redundancia, dos asuntos abordados na Xunta de Goberno do día de hoxe. Moitas gracias.